Ola, que tal? Boas tardes. Pedro Sánchez rexeita asumir responsabilidades polos casos de corrupción que o rodean e reafirma a súa intención de esgotar a legislatura. Alberto Núñez Feijóo responde que todos eses casos confluen nel e pídelle unha vez máis que dimita. La pregunta es, ¿cómo no vamos a continuar? ¿Cómo no vamos a seguir? ¿A seguir delinquiendo se refiere usted, señor Sánchez? A comparecencia prodúcese no día no que se desvela unha posible nova comisión de Zapatero. Segundo a UDEF, o expresidente percibiu 200.000 euros por mediar a favor dunha empresa peruana ante o goberno de Bolivia. Galicia leva a Bruxelas a batalla polo corredor atlántico. Os empresarios piden axilizar as obras e advirten de que ese ferrocarril é clave para conectar os portos galegos con Europa e manter o crecemento das exportacións. E miren como caeu a banda de atracadores que se facían pasar por gardas civís para cometer asaltos. Así facían os seus roubos de forma rápida e moi planificada. Estaban especializados en roubos a bancos por toda España. Aquí en Galicia actuaron nun hotel de Sanxenxo. E Galicia vive un San Xoán festivo despois dunha noite que foi multitudinaria. Houbo fogueiras en praias, rúas e xardíns de moitos puntos do país para dar comezo oficioso ao verán. Na Coruña reuníronse 200.000 persoas na noite máis máxica do ano. O San Xoán celébrase en vilas como Boio, Día Grande, dunha das festas máis selleiras de Galicia, a que acudiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou nas celebracións desta mañá. En este telexornal imos fixarnos tamén nas tendas pequenas que abren os festivos como a hoxe para sacarnos dun apuro. Son pequenos establecementos dun réxime especial de horarios que manteñen a súa actividade cando o resto de comercios pechan. Voy a buscar 2 botellas de vino que se me olvidaron. Que se me acabou porque al trabajas todo el día, ¿no? Moita xente dime, bueno, eu sinto por vos, pero a min a verdad que me arreglades moito. Nada, non puido ser, o Liceo non puido erguer o título de Liga. No quinto e definitivo partido, e na sorte dos penaltis, o Liceo non estivo atinado e caeu ante o Igualada. Tristura amarga dos liceístas diante dunha bancada de Riazor que arroupou os seus durante todo o partido. Ollo que esta tarde aumenta a inestabilidade, de feito hai activos avisos amarelos e laranxas por treboadas localmente fortes e ocasionalmente acompañados de sarabia, máis probables no interior. As máximas baixan moito no litoral. Para mí la pregunta no es si debemos continuar. La pregunta es, ¿cómo no vamos a continuar? Señor Sánchez, la corrupción es usted. No es digno del honor que ostenta. Qué desgracia ha sido para este país, señor Sánchez. Qué desgracia. Nada, xa ben, houve moita tensión, a máxima tensión posible entre Pedro Sánchez e Feijóo no Congreso. O presidente defende que non hai corrupción xeralizada no goberno e no PSOE e descarta tamén dar un paso ao lado. Pola contra, o líder do PP acusa o de corrupto e espétalle que non dimite por falta de dignidade. Lo he dicho, lamento, pedí perdón. Pedro Sánchez pide perdón, pero desmárcase. Jamás conocí ni hubiera tolerado ninguna de estas prácticas. Culpa a oposición de estender a sombra dunha corrupción xeralizada. Que ya les digo, señorías, no existe. O presidente intenta enviar a mensaxe de que os casos están focalizados e xiran alrededor dun grupo de persoas que foron apartadas. Nega financiamento ilegal do PSOE. El Partido Socialista no se ha financiado irregularmente. Pecha filas con Zapatero. Su trayectoria política explica la confianza que nos merece, que me merece a mí personalmente. Atribúe os casos que lle afectan a súa familia a mentiras. Sobre acusaciones infundadas, sobre un patrón de acoso y de derribo. E tira por terra calquera posibilidade de disolver as Cortes. No todos los políticos ni todos los partidos somos lo mismo. Para mí la pregunta no es si debemos continuar. La pregunta es, ¿cómo no vamos a continuar?
30 segundos tardou Feijóo en descargar toda a munición. Esto no son piedras en el camino, esto es su corrupción. ¿Qué hace todavía ahí en el escaño de presidente del gobierno? O líder do PP exíxelle que convoque eleccións. Usted es el nexo político corruptor. E mentres dispara con dureza contra os socios por seguir sostendo o Executivo. ¡Qué soberbia! ¿Y cuánta indignidad hay en los grupos que apoyan al gobierno? Deberíamos echar a este gobierno con una moción de censura. Por mí, hoy mismo. Acusa a presidenta Armengol de ter secuestrado o Congreso. Esta, que nos amordazó el Congreso. E lamenta o dano que di se lle está facendo ao país. Usted no dimite simplemente porque no tiene dignidad. Nada más, señoría, nada más. A comparecencia de Pedro Sánchez non contentou os socios que consideran insuficientes as explicacións, aínda que redobran a presión sobre o goberno para manter a legislatura, o presidente descarta adiantar as eleccións. Se sustenta solamente en el y tú más. As explicacións dadas por Pedro Sánchez non satisfán os aliados, empezando polo propio socio de goberno, por Sumar. Ferraz tiene que dejar de ser un problema para este gobierno. E aínda que sí critican a actuación de algúns xuíces, y es que no tot es loafer, señor presidente, e poñen de exemplo a recente condena de José Luis Ábalos. Usted lo sabía. Así que menos caritas, ¿eh? Y no me cuenten milongas. Contestoulle no turno de réplica. Condenados. Para mí las ilegalidades de José Luis Ábalos pues son particularmente dolorosas. Os socios aproveitaron para meterlle presión ao goberno dende o PNV. Nosotras no estamos aquí para salvar su gobierno u otro gobierno de España. Ata Podemos. Sabe perfectamente que su ciclo ha terminado. E tamén Bildu e o BNG. Non imos dar un cheque en branco a ninguén. Dejen de resistir y pasen a la ofensiva. A todos eles contestoulle Sánchez. Gobernar no es resistir, estamos de acuerdo, pero tampoco es desistir. Non vai desistir adiantando as eleccións. E ante iso, Junts sorprendeu a Cámara cunha nova proposta. Senyor Sánchez, apartis e deixi que aquest Parlament posi algú. Pídelle a Sánchez que se aparte, que deixe que o Parlamento vote e escolla un novo presidente. Podería ser do PSOE ou independente. No se anden por vericuetos, señorías. Si ustedes quieren presentar una moción de censura con el Partido Popular y con Vox, háganlo. O PP tamén cualificou de ocorrencia a proposta lanzada polos de Puigdemont. Iso no Congreso, no Senado, aprobouse unha moción do Partido Popular na que se reclama ao Goberno a disolución das Cortes Xerais e a convocatoria de eleccións. Estamos, señorías, en la fase terminal del sanchismo, el gobierno más acorralado por la corrupción y con menos apoyo de nuestra democracia. El tiempo de Pedro Sánchez se ha acabado y él lo sabe. Ás 6 desta tarde está citada Begoña Gómez, a muller do presidente Pedro Sánchez, para entregar o pasaporte no xulgado. É unha das medidas cautelares que adoptou o xuíz Peinado, que considera que existe risco de fuxida. Ás 6 da tarde, Begoña Gómez volve aos xulgados da Praza de Castela. Ten que entregar o pasaporte, unha das medidas cautelares que lle impuxo o xuíz Juan Carlos Peinado. As outras dúas, prohibición de sair de España e comparecencias obrigatorias en sede xudicial cada 15 días. Unas medidas cautelares que yo creo, señorías, sobrepasan todos los límites de lo razonable. Non foi Sánchez o único en sair en defensa de Begoña Gómez. Los socialistas vamos a decir cada vez más alto lo que ya dicen millones de españoles en la calle. Yo con Begoña, yo con Begoña. A defensa da muller do presidente do goberno recorreu ante a Audiencia Provincial de Madrid a decisión do magistrado Peinado. Consideran as medidas desproporcionadas e aseguran que o risco de fuxida é inexistente polo acompañamento permanente do dispositivo de seguridade. Cristina Álvarez, a asistente de Gómez e imputada na mesma causa, xa entregou onte o pasaporte. Tamén o ten que facer o empresario Juan Carlos Barrabés. Hoxe coñecemos un novo informe da UDEF que implica a José Luis Rodríguez Zapatero, esta vez nun suposto caso de tráfico de influencias. Segundo a Unidade de Delincuencia Económica e Fiscal da Policía Nacional, o expresidente do goberno cobrou 200.000 euros por influir a favor dun grupo peruano ante o goberno de Bolivia.
Este informe entregado xa ao xuíz que investiga o caso Plus Ultra coñécese o mesmo día que o magistrado José Luis Calama cita a declarar como investigado a Julio Martínez Martínez, o suposto testaferro de Zapatero. Deberá acudir á Audiencia Nacional o próximo 21 de xullo. A Fiscalía pide 8 anos de cárcere pro exdeputado socialista Juan Bernardo Fuentes Curbelo, alcumado como Tito Berni. Sinálao como artífice dun plan criminal, di a Fiscalía, que consistía en propoñerlle negocios a empresarios do sector agrario a cambio de comisións e agasallos. A actriz Elisa Mouliá negou ante o xuíz que quixese calumniar o exportavoz de Sumar, Íñigo Errejón, ou acusalo de extorsionar testemunhas na causa por presunta agresión sexual. Tamén asegurou que non pretendía eludir a xustiza, a pesar de que non acudira ata en 3 ocasións ás citacións xudiciais. El juez ha entendido, bueno, pues hemos llegado a un acuerdo, hemos hablado. Le he pedido disculpas si se ha sentido ofendido porque yo en ningún momento me lo he querido saltar, he aportado y he acreditado todo en tiempo y forma, se le ha ofrecido por activa y por pasiva hacer videollamada, no ha querido y aquí estoy. Os empresarios galegos levan ata Bruxelas as reclamacións sobre o corredor atlántico. As confederacións de empresarios de Galicia, Asturias e Castela e León trasladaronlle ao coordinador europeo a necesidade de rematar canto antes esta infraestructura. María Calvo. Sí, xunto con Juan Manuel Vieites, o presidente da Confederación de Empresarios de Galicia e os seus homólogos de Asturias e Castela e León fixeron fronte común aquí en Bruxelas para reclamar infraestructuras que melloren a competitividade e a conexión do noroeste. Entre as prioridades galegas destacan o corredor atlántico de mercadorías, a mellora da rede ferroviaria interna incluída a alta velocidade ou a saída sur cara a Portugal e tamén a gratuidade da AP9. Tamén demandan unha maior coordinación entre os aeroportos galegos e reforzar o papel estratégico dos portos de Ferrol e Vigo como nodos logísticos clave con América e Europa. A patronal galega tamén critica a falta de transparencia por parte do goberno español. Asegura que Bruxelas apoia as súas reivindicacións, pero lembra que agora é o propio goberno o que ten que concretar prazos e axilizar as obras pendentes. El mundo empresarial necesita competir y para competir necesitamos infraestructuras, ¿no? Para nosotros lo más importante es que se ejecuten, no que se pongan sobre un papel y que después, bueno, pues los retrasos y esa agilidad que nosotros demandamos desde el mundo empresarial pues no se producen. O corredor atlántico é unha infraestructura clave para conectar os portos galegos cos mercados europeos. A súa importancia cobra aínda máis relevancia nun contexto de caída das exportacións ao Reino Unido, un descenso que afecta especialmente a sectores estratégicos como o téxtil en Galicia. Londres, María Sabarís. Sí, a saída da Unión Europea implicou para as empresas galegas unha perda de competitividade e un aumento nos custos logísticos e burocráticos. As exportacións foron o ano pasado un 5% inferiores ás de hai 10 anos, cun impacto desigual segundo sectores. O textil é o máis afectado cunha caída dun 95%, penalizado sobre todo pola orixe non europea das mercadorías. O da alimentación perdeu un 21% en exportacións, pero pola contra, a automoción e a construcción viron reforzadas a súa presenza no mercado británico. E a pesar de todas as barreiras aduaneiras, a presenza de empresas galegas é hoxe máis do dobre que en 2016 no Reino Unido. Un día máis temos que falarlles de incidencias na alta velocidade. A conexión entre Madrid e Andalucía estivo cortada dende onte a última hora da tarde por un incendio. E esta era a imaxe que había nas estacións esta mañá. Centos de pasaxeiros agardando a saber cando poderían sair cara aos seus destinos. Non foi a única incidencia, tamén houbo atrasos na liña de alta velocidade dende Madrid cara a Valencia e Alacant. E se teñen que encher o depósito do coche, aproveiten antes de que acabe o mes, porque vai desaparecer a rebaixa do IBE dos combustibles. Tamén tomaron nota nas estacións de servizo e por iso son moitas as que están enchendo os tanques de almacenamento. Sabela Romar. A cousa é que a partir do 30 de xuño esas axudas, esas rebaixas fiscais aos combustibles rematan. Se non hai cambios ou modificacións de última hora, a partir do 1 de xullo, repostar será
de media entre 12 ou 18 euros máis caro por depósito. Será para os particulares, porque para os condutores profesionais seguirá habendo axudas para repostar, axudas para o combustible. Que vai pasar? Predecir como se vai comportar o mercado é complicado, pero nalgúnas estacións de servizo contan con que estes días previos a esa suba dos carburantes vai haber moita demanda de combustible. Siempre casco, el chaleco, no anda por la acera y tener mucho cuidado con los peatones, pues. Claro, y tener registrado en la DGT. Os usuarios habituais dos patinetes xa están ao tanto das novas normas que o Goberno aprobou para este tipo de vehículos. As principais son que se fixa en 15 anos a idade mínima para conducilos e que o casco é obrigatorio. Entre as medidas que se acaban de introducir no Regulamento Xeral de Circulación establécese en 15 anos a idade mínima para conducir patinetes eléctricos. Ademais, os usuarios deben levar casco, chaleco reflector, tanto de día como de noite no caso dos profesionais, e a iluminación do vehículo sempre acesa. Pues me parece muy bien, ¿no? Porque para andar con patinete tenemos que ser responsables, ¿no? Porque son normas también es para protegerme a mí misma. Entonces yo lo que evito es un accidente o provocar un accidente a otra persona también. Outra das novidades reside en que os vehículos de mobilidade persoal poidan circular polas sendas ou carrís para bicicletas tamén fora dos núcleos urbanos. Mantense a obrigatoriedade do rexistro na DGT e a contratación dun seguro. Incumprir estas normas conleva multas de ata 200 euros. Obligatorio todo, casco, más obligatorio el casco. Y si te para la policía, bueno, una multa de que 200 euros. Estoy un poco averiguando, pero sí sé que tenemos que registrarnos, tener un seguro y todo lo que indican las normas. As novas disposicións non entrarán en vigor ata o vindeiro 1 de outubro, agás as referidas á iluminación dos patinetes, que teñen unha prórroga dun ano máis ata outubro de 2027. E atención, o debate aberto en Alemanha, o goberno alemán propón atrasar a xubilación ata os 70 anos. E as alarmas saltaron xa en toda Europa. E o berce do benestar é un dos referentes económicos de Europa, por iso que Alemanha estude ampliar a idade de xubilación preocupa. É unha alarma a nivel de Europa porque, bueno, cando Alemanha, que é un país cunha débeda pública bastante contida, pretende xa adoptar este tipo de medidas, bueno, isto é un indicador para outros países máis endeudados, como podemos ser nós. A idade de xubilación en Alemanha será de 67 anos en 2030. A partir de aí, iría aumentando en función da esperanza de vida ata chegar aos 70 cara a finais de século. Dende aquí a medida non convenza a maior parte dos pensionistas. A finais deste ano xa xubilaremos a partir dos 67 anos, con 38 anos cotizados. O sea, non sei se a proposta esta de Alemania de os 70 anos eu creo que é gravísimo xa. O pouco que nos dan é que ainda encima nos lo retrasen, non estou de acordo. Hai que darlle traballar a xuventude. Sí ou non? Porque, coño, con 70 anos un xa pouco vale. É normal, porque a xente cada vez vive máis tempo. Poden facer as xubilacións antes porque senón non habría con que pagar. Outra das medidas que se plantexa Alemania para garantir o sistema de pensións sería eliminar as xubilacións anticipadas aos 63 anos sen deduccións tras 45 cotizados. Os festivos como de hoxe seguen xerando dúbidas entre os consumidores, que a maioría dos comercios pechados en Galicia só poden abrir algúns establecementos con réximes especiais de horarios. Hoxe, 24 de xuño, é festivo en toda Galicia e os supermercados están pechados, polo que en caso de apuro non queda outra que tirar das tendas pequenas de barrio ou dos 24 horas. Hai unha serie delas por toda a cidade, non? As que podes recurrir. Venho a buscar 2 botellas de vino que se me olvidaron. Pan. Y se me acabó porque al trabajas todo el día, no me da tiempo para ir al súper ni nada, pues estas tienditas pues salvan muchísimo. Lo necesario, lo del día a día, esto es una tienda que cuando tú vas a hacer algo te hace falta esto y viene y lo busca. Os produtos son un pouco máis caros, pero asumibles. A ver, 1 euro más da igual, porque si te salva de tener un pan, de hacerte un bocadillo o llevarte un bocata para el trabajo, pues da igual. Ao ser este un festivo que baila no calendario, é doado que a moitos se lles pasará por alto. Sorpresa levan os que veñen de fora e atopan todo pechado. Y no podemos hacer nada, teníamos que hacer compras y no podemos, y mañana tenemos que volver. Na outra cara da moeda están os que teñen que traballar todos os días da semana. Sí, que duro, ao final perdes días de ca familia, bueno, todo. Compénsalles porque fan máis caixa.
A ver, realmente sendo, sincero, os días festivos hai máis xente. Iso sí, os horarios de apertura en moitos dos casos son un pouco máis reducidos. Solo abrimos pola mañán, pechamos antes e de 9 a 2 abrimos, máis reducido. E onde vai haber tamén moita actividade esta tarde é nas aplicacións móviles das tendas das grandes cadeas, entre elas Inditex, que comezan as rebaixas. As compras online son cada vez máis relevantes. Os datos apuntan a que imos gastar de media uns 270 euros por persoa. Mañá empeza o período de rebaixas tamén nas tendas físicas. A Garda Civil liberou un veciño do Carballiño que levaba 2 días secuestrado e todo por non pagar unha suposta débeda. Mallaron nel e ameazárono cunha motoserra, pero xa hai detido Xoel Rodríguez. Sí, Carlos, os detidos son precisamente unha parella, un home e unha muller de 30 e de 28 anos de idade, respectivamente, que xa entraron en prisión provisional, segundo decretou este xulgado do Carballiño. A Garda Civil liberaba a ese home o pasado luns, que levaba retido precisamente nun domicilio deste concello dende a noite do sábado por unha presunta débeda de drogas. No momento de liberalos, os axentes percatáronse das feridas que presentaba no seu corpo, segundo relatou o propio home, con motivo das malleiras, das parizas que sufrira, tamén das ameazas mesmo cunha motoserra, un obxecto que a Garda Civil incautou naquel momento. Agora os detidos están sendo investigados por varios delitos, entre eles detención ilegal, tamén secuestro, ameazas, lesións ou tamén tráfico de drogas, porque no momento de fuxir precisamente a muller deixou tras de sí unha bolsa con 50 gramos de cocaína. E o home detido tamén estaría sendo investigado por outro delito de quebrantamento de condena, porque constaría contra el unha denuncia de afastamento, unha orde de afastamento precisamente da súa parella, da muller detida. Ben, se cadra recordan un roubo hai pouco máis dun ano nun hotel de Sanxenxo por parte dun grupo que se fixo pasar pola Garda Civil. Pois ben, acaban de coller os autores do asalto. Son 6 os detidos nesta operación conxunta de Policía Nacional e Garda Civil, o mesmo uniforme que vestían cando roubaron 40.000 euros neste hotel de Sanxenxo. Esa noite chamaron á porta para levar a cabo, dixeron, un rexistro antidroga. En apenas uns minutos desvarixaron as súas oficinas e levaron os cartos. Portaban armas e actuaron con violencia. Este atraco foi o inicio da investigación que rematou coa detención desta banda de expertos ladróns. Se lles atribúen roubos en bancos de Madrid, Toledo e Guadalajara e unha xollería en Alacante. Para roubar, sustraían vehículos de alta gama e cambiábanlles as matrículas. Actuaban moi rápido. Entraban nas sucursais, desencaixaban a caixa forte e logo metían no coche para escapar rapidamente. Chegaron a apoderarse de 132.000 euros nun só atraco. As detencións producíronse en Madrid, Barcelona e Toledo. Tiñan varias armas, ferramentas hidráulicas e varios chalecos da Garda Civil e da Policía Nacional, así como inhibidores e detectores de balizas. Os 6 detidos ingresaron xa en prisión provisional. O verán é sinónimo de descanso, mais os ladróns non marchan de vacacións. Os produtos máis roubados nesta época do ano son as cremas solares, as bebidas alcohólicas e os embutidos. As perdas pro sector alcanzan os 760 millóns de euros. O máis afectado, o pequeno comercio das vilas que se enchen de turistas, furtos que non prexudican só as tendas, senón que tamén os veraneantes nas terrazas deben andar con moito ollo. Non é infrecuente que afrouxemos a vigilancia cando estamos relaxadamente tomando algo nunha terraza. E aí cando os ladróns si aumentan a concentración e actúan aproveitando o descoido. Aumenta a concorrencia de persoas en lugares públicos, pois en terrazas, zonas comerciais, pois nas rúas, e a Policía Nacional está detectando que hai un aumento dos furtos ao descuido. Para evitar iso, hai consellos básicos de sentido común. Evitaremos apoiar nos respaldos das nosas cadeiras, pois os bolsos ou os teléfonos móviles e as carteiras non deixalos en riba da mesa ou da barra. Descoidos que ás veces rematan ben grazas aos camareiros. Entón ningún, pero si que a xente o que suele facer é deixar móviles na terraza, que ao final do día tens que recoller 2 ou 3 móviles de xente que o deixa. O camiñar pola rúa compre levar o bolso baixo controle, o móvil e a carteira nos petos dianteiros. O verán é tempo tamén para estafas, trucos e timos de todo tipo, como o clásico do caixeiro automático ou da mancha na roupa.
Tes unha mancha na roupa que eles mesmos acaban de provocar e o único que queren é sustraernos nun descuido pois a carteira, a bolso ou o teléfono móvil que portemos. Pasar o tempo de lecerse en sobresaltos depende en boa medida tamén de nós. Só compre sentidiño e precaución. En Portugal son cada vez máis os grupos de persoas, de cidadáns, que se dedican a evitar os roubos dos carteiristas, sobre todo en Lisboa, e parece que a policía portuguesa non está moi de acordo con estas prácticas. Brais Suárez. Sí, nos últimos anos aumentaron os carteiristas e apareceron tamén os cidadáns que deciden tomar a xustiza pola súa conta. Disfrázanse de turistas, saen ás zonas masificadas do centro, por exemplo, de Lisboa, e agardan que alguén lles roube a carteira. Nese intre, enfrontanse ao ladrón, comezan a gravalo e botanlle pintura vermella na cara como a humillación pública que despois suben ás redes sociais. A cotío rematan esta intervención de xeito violento e con fortes agresións. A primeira vista pode xerar máis ou menos simpatía entre os residentes e comerciantes locais, pero a policía e a xustiza portuguesas alertan dos perigos que isto supón. Lembran que non todo vale e actuarán tamén contra este tipo de iniciativas de xustiza popular. Xa son 3 os detidos en Tenerife pola morte dun turista o que lle estaban a roubar. A viúva segue na illa mentres a policía continúa ca investigación. Os ladróns puxaron polas pertenzas desta parella, unha parella do Reino Unido, e o home acabou caendo e golpeando a cabeza. Foi trasladado ao hospital, pero 2 días despois faleceu. O matrimonio estaba de vacacións celebrando o aniversario del. Baleira chora a morte dun dos seus veciños tras quedar atrapado baixo unha excavadora de gran tonelaxe. Os bombeiros tardaron 2 horas en liberalo e tiveron que botar man 2 tractores dos veciños e tamén dun guindastre. Foi un rescate longo e complexo. O falecido traballaba cunha excavadora de oruga, emborcou e quedou atrapado baixo a máquina que pesa unhas 25 toneladas. Nós temos material de escarcelación, pero claro, en grandes dimensións como son palas deste tipo de tamaño, pois foi complicada. Además había movimento de terra, estaba inestable, entonces houve que primar a seguridade moita vez para retirar o que é o corpo da vítima. Levoulles máis de 2 horas liberar o corpo e conseguírono grazas á axuda dos tractores e pas dos veciños e o guindastre que mobilizou o concello. A clave esa foi mover a pala con ese tipo de maquinaria. Ao parecer, o falecido traballaba co seu fillo, el escavaba e o fillo co tractor retiraba a terra. Ao volver de levar unha das cargas, xa veu a seu pai baixo a pá. E creo que estaba traballando cunha pala mixta, según poiden entender, porque non sei fijo, e debeu volcar. Todo el día trabajando. Tenía 2 hijos. Tras o aviso despregouse un amplo dispositivo de emerxencias, incluído un helicóptero medicalizado desprazado desde Ourense. Os sanitarios non puideron facer nada por salvarlle a vida, só certificar a súa morte. Veciños do barrio de San Pablo en Ferrol denuncian abandono e tamén inseguridade, sobre todo en 3 rúas que forman unha letra U. Coches e patinetes converten o día a día nunha auténtica xincana. O sinal de prohibido apoiarse no poste da luz colocado por un veciño é un exemplo do abandono desta parte do barrio. Estamos sem proteção, sem sinalização buena, porque a gente passa de alta velocidade. Os coches pasan lanzados que se non se aparta un, pois en un momento vai haber un accidente. E patinetes, e pasan, Poñer un pé da porta para fora é de valentes e valentas, facendo honra ao nome de 2 das 3 rúas dispostas en forma de U. En días de diario a trasfega de coches é constante e o risco tamén. Nin é o primeiro susto, nin o primeiro golpe. Le golpeou, que foi a mano contrária, mesmo porque a senhora dixo que non era de aquí e que non tenía sinalización. E ali ao fondo, se non desbrozan, non se ve nada para girar porque hai unha curva moi cerrada e moi estreita. A min unha vez botaronme da carretera. As ervas, as matogueiras, empeoran o problema. Nos para salir daqui isto ten que estar desbrozado, porque mira ata onde chegan as plantas e non víamos para salir. Ratas así de grandes. O meu can colleu algunha, Levan anos coas mesmas demandas de desbrozado de beiravías, de resaltos e de sinalización clara que non se apoien nun poste pola boa vontade dun veciño.
Houbo 3 accidentes en tan só unha semana na mesma estrada, na Nacional 550, nun treito de 3 kilómetros entre os termos municipais de Pontevedra e Vilaboa. Foron 3 colisións frontais que volven poñer o foco no perigosa que é esta vía. A cadea de sinistros foi no quilómetro 127, unha colisión entre un coche e un camión á altura do termo municipal de Pontevedra. A condutora resultou ferida grave. Las sospechas son que la señora se le fue el coche y el camión tuvo que esquivarla y se cruzó en el medio de la carretera. No quilómetro 129, o sábado, 2 turismos colidiron frontalmente por causas que se descoñecen. Varios dos ocupantes tiveron que ser rescatados, 4 deles con pronóstico grave. Dejó ahí en el doble carril. Sí, igual. A ver, al final subes rápido y vas confiado y el coche se va en la curva justo. O de doble carril, aí é un sitio que xa ten habido moitas mortes. Nas últimas horas, tamén no treito de Vilaboa, foi a terceira colisión ao parecer por unha manobra de cambio de sentido. Aí hai un punto que se suele dar volta, aí no medio. Entonces, xa non é a primeira vez mismo que coches que veñen adelantando se encontren que vai a salir un. Veñalle outro hacia Pontevedra e xa chocaron. Igual quixo dar a volta e xa chocaron. A Garda Civil investiga as causas destas 3 colisións en tan só 3 kilómetros desta Nacional 550. Xa ben, a noite foi longa e hoxe continúa a celebración do San Xoán en vilas como Poio, por exemplo. Son unhas das festas de maior sona de toda Galicia. O presidente da Xunta e a conselleira de Vivenda participaron nas celebracións. Alfonso Rueda e María Martínez Allegue asistiron á misa no mosteiro de San Xoán e despois á procesión. Ademais dos veciños, moitos peregrinos gozaron destes festexos ao coincidir o paso do camiño polo municipio. O caso é que un ano máis Galicia celebrou a noite máis curta e máis máxica con lume, rituais e festa nas praias e nas rúas, un San Xoán que este ano estivo marcado pola vaga de calor. O 112 atendeu 1.427 chamadas e actuou en 373 incidencias, a maioría 200 na cidade da Coruña. Foi un dos San Xoáns máis multitudinarios dos últimos anos na Coruña. Empezou nos barrios, pasou a praia e agora na praia se está mantendo, pero os barrios se están volvendo a coller moito ansia. Animados polo bo tempo, o paseo marítimo tiña este aspecto á tardiña, mentres nos areais de Orzán e Riazor comezaban os preparativos para a noite máxica de lume. Caída a noite, as praias ilumináronse con centos de fogueiras. Unha das mellores noites do ano, San Xoán. A noite ainda xoven e queda moito. Esta é a mellor noite do ano en Coruña. Multitudinario tamén este ano San Xoán en Nigrán, lugar de referencia a praia de Panxón. A festa do lume estendeuse por toda a xeografía galega. En Lugo, en Sarria, as 4 provincias acolleron a primeira gran celebración que marca o inicio das festas do verán. No día despois toca facer balance, houbo 373 incidencias por intoxicacións etílicas, queimaduras, fogueiras descontroladas e tamén preto de 70 incidentes por comportamentos agresivos ou pelexas. Na praia de Riazor, a policía local tivo que intervir a primeira hora doxe entre un mozo que rompía botellas e un grupo que se sentiu acosado por él. La cogió conmigo y que partió las botellas y me dijo que era la mafia de Colombia, tal, y... Ningunha das incidencias foi de gravidade. Esta mañá tocou limpar os restos das fogueiras polas distintas praias galegas e facer balance das incidencias. Nas praias coruñesas, os servizos municipais notaron que recolleron menos lixo que en anos anteriores. Coa chegada da luz do día tocaba marchar dos areais polo propio pé ou axudados, como neste caso, pola policía local, para dar paso aos servizos de limpeza. Dende Panxón en Nigrán ata Coruña, operarios e maquinaria afanábanse en deixar os areais listos para os bañistas, baixo a ollada atenta dos veciños máis madrugadores. A xente xoven disfruta, os que vimos somos un pouco máis maiores, pola mañá ao final temos que estar por aquí vendo un pouco a limpieza. A las 7 de la mañana estaba todo que metía miedo y son que las 10 y pico y ya está casi limpio.
Nos areais da Coruña, onde se estima que se deron cita 200.000 persoas, a limpeza iniciouse ás 6 da mañá e xa estaba prácticamente rematada ao mediodía. A estas horas xa está a praia de Oza totalmente limpa, está Matadero limpa, está a zona de Riazor xa limpa, estamos ahora mesmo na praia de Orzán, bueno, por rematando. Dende o Concello quixeron poñer en valor a menor cantidade de lixo que atoparon respecto a anos anteriores. Sí que detectamos, a pesar de que non temos todavía os datos oficiais, unha baixada no lixo. Eu tamén quero romper unha lanza en favor da rapazada que ocupa os areais, que disfruta dunha festa como San Xoán, que dentro do que estamos falando da praia máis chea, bueno, pois vamos disminuindo ese número de toneladas que temos que recoller o día seguinte. Unhas praias preparadas para recibir os que busquen escapar da calor. Por fin, estamos chegando á fin desta vaga de calor. Foron varios días con temperaturas moi altas, tanto polo día como pola noite. Fíxense, os termómetros ás 5 da mañá en Cedeira marcaron os 33 graus, no Courel 30 graus, os mesmos que en Rubiá. E temos outro exemplo, por exemplo, na costa, preto da costa, Narón, onde esta noite tamén lles custou conciliar o sono con 29 graus en plena madrugada. Noites tórridas das que algúns concellos se libraron. Fíxense, na provincia de Ourense, a comarca da Limia registrou temperaturas por debaixo dos 20 graus. Laura Álvarez. Sí, lugares como Baltar, Sinzo de Limia ou Calvos de Randín registraron a pasada madrugada temperaturas mínimas entre os 15 e os 17 graus. É o máis parecido a un refuxio climático contra a calor nunha provincia que leva días sofrindo as altas temperaturas, non só durante o día, senón tamén pola noite, facendo o descanso imposible para moitos. A pasada noite a temperatura mínima en Ourense foi de 20,6 graus, 16 houbo aquí, en Baltar. Non é como Ourense, sitio que é moito máis calor. Aquí ainda se vai novando, ainda se pode dormir. A provincia de Ourense leva días en aviso por altas temperaturas. Sinzo non é unha excepción. Aquí houbo onte 35 graus, pero case 20 menos de madrugada. Unha baixa nas temperaturas nocturnas evidente non só en Sinzo, tamén nas localidades próximas. Ourense é horrible, de medo. E aquí? Ai, aquí está unha gloria. En este triángulo refuxio das altas temperaturas está tamén Calvos de Randín, onde ás 7:30 da mañá cumpría unha chaqueta e superaban con dificultade os 15 graus. Calquera destas localidades é xa lugar de referencia nunha provincia abafada pola calor nos últimos días. A mí non fai un airiño fresco, estás de maravilla, as noites refrescas. Vai venir aquí un relajo de comparación. Semella que chegan cambios nos próximos días, na mentres compre buscar refuxio no lugar axeitado. Esta vaga de calor tamén a están notando os peregrinos do Camiño de Santiago. Madre mía, hace un calor que cuesta. Sí que es verdad que hemos notado mucho calor, más del que esperábamos. Así é como viviron o camiño os peregrinos que recién acaban de chegar a Santiago despois duns días emocionantes a parque intensos. E que as últimas semanas trouxeron consigo unha ola de calor con temperaturas que alcanzaron os 37 graus nalgúns tramos. Pero, que fixeron para sobrelevalos? Sí, un poquito por la nuca. Bromas á parte, é importante seguir unha serie de recomendacións para afrontar o camiño sen susto algún, e os peregrinos viñeron ben preparados para a ocasión. Caminando desde tempranito para evitar, bueno, eso, que el calor intenso de estos días. Sombrero también, mojarnos la cabeza, nos metimos al río donde veíamos beber cada poco y también echarte crema solar. Y cuando vayas a algún bar, pues tomarte alguna cervecita. Sexa como sexa, o que verdadeiramente teñen claro é que pase o que pase, merece completamente a pena. Merece la pena, absolutamente. Al final Santiago te va ayudando a dar cada paso. El calor, las fuerzas te fallan, las piernas duelen, pero piensas en la recompensa y todo vale. Galicia non ten nestes momentos ningún incendio forestal activo, xa está extinguido o lume da Mezquita que entrou dende Portugal e que calcinou máis de 60 hectáreas. Está estabilizado tamén o incendio da Capela. ¡Viva la reina de Galicia! ¡Viva! ¡Viva nuestra madre! ¡Viva! Hoxe
Hoxe é o día grande da Romaría da Virxe do Corpiño. Centos de romeiros chegan en busca dunha curación para as doenzas relacionadas ca mente. Pasaron moitos fieis por debaixo da imaxe da Virxe, Alejandro Álvarez. Pois, Carlos, centos de romeros chegados desde diferentes puntos de Galicia cumpriron con esa tradición de pasar por embaixo da Virxe o día grande, hoxe aquí neste santuario que comezaba xa dende as 8 da mañá con misas, pero sen dúbida o momento máis emotivo viviuse con esa procesión que percorreu os arredores deste santuario. Todo isto cunha intensa calor que non mingou a devoción dos fieis. Agora, despois dos actos litúrxicos, o que toca é gozar dun bo xantar. Miles de persoas chegan cada ano ata o corazón de Galicia buscando algo máis cunha romería. Ao pé do Montecarrio, no Santuario do Corpiño, en Lalín, buscan alivio, consolo ou unha resposta para aquilo que non atopan noutro lugar. A tradición sitúa a orixe no século VIII, arredor dun ermitán moi venerado polos veciños. Tras o abandono do lugar, a devoción rexurdiu no século XII, cando a lenda fala dunha aparición da Virxe a uns pastores. Dende entón, o Corpiño converteuse nun lugar de culto e peregrinación. A Virxe do Corpiño está asociada na tradición popular á cura do mal de ollo, aos meigallos ou aos padecementos espirituais, unha fama que fixo deste santuario un lugar único en Galicia. Unha auténtica marea humana converte este pequeno recuncho de Lalín no epicentro da fe popular galega. Ca chegada do verán chega tamén a posibilidade de contemplar o chamado Mar de Ardora, unha rareza que parece tinguir a auga de azul brillante. Pois ben, unha empresa de Fisterra ofrece viaxes en barco en mar aberto e no medio da noite. Que tal? Vamos a ver esas luces. Non son luces, son microorganismos mariños que emiten luz neón ao bater. Imos na súa procura, navegando nas augas da Costa da Morte. Vamos a ir hasta a serra, hasta a praia de Estorde, vamos a procurar ver o Mar de Ardora. A noite acompáñanos cálida e co ceo parcialmente anubrado. Canto máis escuro e menos lúa haxa, mellor. De maio a setembro, o Mar de Ardora ilumina o océano. Aquí levámoslo vendo toda a vida, porque é unha cousa que se viu toda a vida. Nunca lle demos importancia porque nunca era unha cousa que non era bo para o pescador. Claro, o que nunca viu, pois claro que é unha cousa, a ver, é moi bonita de ver, evidentemente. Bonita e impredecible. Desta volta, houbo sorte. É increíble. As nosas cámaras recollen o azul eléctrico da ardentía se cadra un chisco máis intenso. Captan a imaxe, pero non a emoción. Compre vivilo para contalo. Sempre sorprende o océano. É verdad. A xente do povo nunca o viu tampouco. En casa de herrero cuchillo en palo, non? Ou algo así, non é así o dito, porque nunca o viu, unha cousa moi bonita de ver. De ver é difícil de esquecer. De volta á terra, o porto dorme en Fisterra en silencio. O Mar de Ardora brilla aínda no recordo dos que o vimos. Galicia é a zona da península onde hai máis empresas e máis investigación relacionada cas algas. O seu aproveitamento multiplicouse por 10 nos últimos anos e, aínda así, segue sendo unha actividade minoritaria. Neste tempo están en plena colleita. Para facer unha recollida de algas é como ser mariscador. Eu, de feito, son un pouco mariscadora e outro pouco panadeira. Teño plan de explotación que me conceden na Consellería do Mar. Fai tempo que coñecemos a Carme porque as súas pizzas e empanadas elaboradas con algas foron Premio Nacional de Pesca. Son altas en ferro, vitaminas, minerais. Entón, cando ti escoitas eso e ves que as nosas costas estamos en explotar, é como que sintes a necesidade de facer algo. Nesta marea de xuño, recolle nori. Rompela, non arrancala, vela? Desta alga extrai o principio activo para elaborar as masas que un equipo do IDIS investiga polas posibles propiedades digestivas. Moi suave, ten moitísimas vitaminas. Aquí, como na horta, cada produto ten o seu tempo. Xa colleu guacame e espagueti de mar. Un arroz, sin máis, é riquísimo. E despois hai unha que é alga pimenta. Pódese comer incluso así. É riquísimo. E pro mes comeza coa leituga. As algas teñen propiedades nutritivas, farmacolóxicas, cosméticas. Para frotar. As algas poden traer a nivel industrial moitísimos cambios. Unha aposta pola bioeconomía e o futuro sostible.
Que tal? Desta hora xa comezaron a entrar os primeiros trebóns polo Baixo Miño e, de feito, continuamos con temperaturas moi altas, sobre todo polo interior. Para esta tarde, dentro de nada, activos avisos laranxas, sobre todo no centro do país, no sur da provincia de Lugo, tamén na montaña de Lugo e tamén no norte da provincia de Ourense. O resto, prácticamente todo, amarelo. E xa para esta noite, todo o país en aviso amarelo por treboadas. Pero agora unha celebración de San Xoán bastante peculiar, aínda que con séculos de historias, é a que fan en San Pedro Manrique, en Soria. Aí a teñen, é o coñecido como Paso do Lume. 2000 kilos de leña de carballo convértense nunha alfombra de brasas de 3 metros de longitude pola que pasan cos pés descalzos 23 persoas con alguén ás súas costas. Todo un espectáculo de emoción, tradición e moito valor. Con estas imaxes terminamos, que pasen un bo festivo. Vémonos mañá. Hasta logo, Guiño.